Boas tardes a todas as persoas que nos estades vendo dende as nosas canles de Facebook e de YouTube. Benvidas e benvidos a unha nova edición de Encontros Naturalistas, neste caso a chamada a Saramaganta, historia dun endemismo ibérico, que esperemos que vos traia ás vosas casas un pouco de natureza nestes días. Lembrade darlle a me gusta, se é o caso, e tamén suscribirvos ao canal se queredes recibir notificacións sobre a mesma. Hoxe, para falar desta especie, da súa ecoloxía, das súas características, das súas principais ameazas, temos a un membro do Grupo Naturalista Hábitat, que é Martiño Cabana. Martiño está facendo a súa tese en colaboración co Grupo de Investigación de Bioloxía Evolutiva da Universidade da Coruña sobre os anfibios e os reptiles galegos. E, ademais, é un apaixonado do naturalismo, un autor de varios artigos científicos sobre o mundo da herpetoloxía, e tamén é membro da directiva da Asociación da Custodia do Territorio, da Asociación Galega de Custodia do Territorio, que cumpre unha importante labor de conservación da natureza. Entón, lembrade que se queredes facer preguntas, podedes escribir no chat ao longo da mesma, e el responderavos ao final. Vale? E sen máis, doulle paso e agradezo a Martiño Cabana para que nos fale desta única especie. Adiante, Martiño. Boas tardes. Boas tardes, Villana. Moitas gracias. En primeiro lugar, agradecer ao Grupo Naturalista Hábitat que me dé a oportunidade de difundir un pouco sobre a bioloxía, a ecoloxía, a distribución deste interesantísimo anfibio da Saramaganta, Cheoglossa lusitanica, non? Paso a comentarvos un pouco as diferentes cuestións que vamos a tratar. Bueno, puxen aquí un pequeno índice no que vamos a falar un pouco nun primeiro lugar de taxonomía, anatomía, fisioloxía, un pouco misturado as diferentes estas cuestións, así como falar un pouco do hábitat, en que lugares podemos atopar esta especie e que requerimentos ambientais ten esta especie que moitos deles van a influir nos lugares onde vai a habitar. Tamén vamos falar un pouco dun tema similar ao hábitat, que é a distribución da especie, xa para rematar unhas pinceladiñas de como é, cal é o seu estado de conservación e as principais ameazas. Todo isto vou intentar enfocar desde un punto de vista naturalista para que as vosas saídas, cando vaiades ao campo, poidades ver, atopar e disfrutar desta especie. Bueno, a Cheoglossa lusitanica é unha saramaganta, é unha especie da clase anfibia, dos anfibios, da subclase Lisanfibia, anfibios modernos. Dentro desta gran clase hai varias ordes e en Europa temos dúas, a dos anuros ou rases sapos, non? E por outro lado dos caudata, que antes se chamaban urodelos, que é o término máis coñecido en galego, pero que agora taxonómicamente se chaman caudata, que son todos aqueles anfibios que teñen rabo. Dentro destes, na Península Ibérica, solamente temos unha familia, a familia Salamandridae, na que en Galicia temos cinco especies, a salamandra común, a píntegra, que todos coñecemos, 3 especies diferentes de tritóns e a Cheoglossa lusitanica, a saramaganta. O xénero é monoespecífico, na actualidade, solamente comprende na actualidade unha única especie, Cheoglossa lusitanica, aínda que sí hai rexistro fósil en Centro Europa con algunhas máis especies, non? Pero ahora mismo temos unha única especie dentro deste xénero. Bueno, aquí podes ver un pouco un exemplar adulto de saramaganta, non? É un anfibio moi recoñecible, moi fácil de identificar, un corpo moi alargado, delgado. É moi característica, non, este fondo que vedes máis ben nos laterales de cor escura, un negro apagado, e que en toda a súa zona dorsal hai dúas bandas de color bronce, color cobre bronce,
que na parte final do corpo, xa na zona das patas, empeza a xuntarse e a ser unha única línea. Hai unha certa variación na coloración, por exemplo, os exemplares do norte de Galicia e de Asturias adoitan ter este tipo de disposición que vedes na pantalla, é dicir, unha coloración dorsal moi amplia, e segundo vamos máis ao sur, por exemplo, no sur de Galicia, Pontevedra, Ourense, norte de Portugal, estas liñas son máis delgadas e pódese ver un pouco máis esa coloración negra. Ves tamén que ten unha cabeza deprimida, unhas patas moi cortas e uns ollos moi saltóns, moi prominentes, e unha característica fundamental desta especie é un rabo, unha cola moi longa, non? Más ou menos os tamaños máximos desta especie ven ser uns 15 centímetros de longitude total, ainda que os adultos están entre 12 e 13 centímetros, con longitude de cabeza-corpo de uns 4 centímetros e medio, máis ou menos, de media, e un rabo moi longo, que alcanza no estadio máis adulto uns 2 tercios da longitude total do exemplar. Este rabo é moi importante para esta especie porque é un órgano de acumulación de lípidos, é un órgano de reserva de enerxía que é moi importante para ela, para os momentos claves, para momentos de estivación ou de hibernación, cando os momentos son máis duros e ten que usar eses recursos almacenados, pero tamén é importante na fase de reproducción. Tamén hai algún estudo no que este rabo sí que aporta unha certa estabilidade ao exemplar para subir por terrapléns, por noiros bastante inclinados, incluso se apoia en él, non? Entón, é un órgano con varias funcións moi importantes para esta especie. Tamén unha moi importante é defensiva. O igual que as lagartixas, pode desprenderse de parte ou da totalidade do seu rabo, este mantén un certo movimento e polo tanto o depredador fíxase neste rabo que perdeu e ela pode fuxir por outro lado e poñerse a bo refuxio, non? Bueno, ten unha pel lisa e húmedo, e esta é unha característica fundamental que ven moi relacionado ca súa fisioloxía, que comentaremos a posteriori. Ten unha elevada relación superficie-volumen, é dicir, ten un volumen relativamente pequeno para o seu tamaño, en moita superficie de pel, que iso lle vai favorecer que poida facer unha respiración cutánea bastante importante. E outra característica que ten moito que ver ca súa anatomía e fisioloxía é que ten os pulmóns reducidos. Incluso, en algúns exemplares observados, aínda que non hai un tamaño muestral moi grande como para estudar isto en detalle, se ve que un dos pulmóns pode incluso chegar a desaparecer e solamente ter un deles, non? Polo tanto, estas tres condicións de pulmóns reducidas, elevadas relación superficie-volume e unha pel lisa e húmeda, son uns condicionantes moi importantes para determinar os hábitats nos que pode vivir. Esta pel lisa e húmeda, para realizar o intercambio gaseoso, ten que estar húmida. Non pode estar seca porque senón non realiza adecuadamente ese intercambio gaseoso e podería incluso afogar. Ao largo do seu desenvolvemento pasa por diferentes estadios. Un deles é o máis marcado, non? Digamos, é a fase larvaria, que ten un rabo curto, aínda que proporcionalmente é moito máis alongado que o de outras especies de salamándridos. É un estadio completamente acuático, aparece en regatos, que é o seu hábitat fundamental, e a súa respiración faina por branquias. Despois realiza unha metamorfose, como en todos os anfibios, e chega a un estadio adulto, que é o que vedes á dereita de todo, cun rabo moi longo, é unha especie completamente terrestre, aínda que sempre está vencellada
os regatos e outros humedais nos cales vive, e realiza esa respiración que comentaba antes mixta. Por un lado, a pel, que é un órgano respiratorio moi importante para esta especie, así como para outras especies de anfibios, e os pulmóns, que moitas veces son reducidos, non? E como vedes no centro, digamos, un estadio intermedio. É un exemplar que xa fixo a metamorfose, xa non é unha larva, xa respira por pel e pulmóns, pero que aínda ten o rabo aínda moi corto, proporcionalmente, é dicir, máis ou menos é da longitude do seu corpo. Entonces, este é un método, digamos, para diferenciar se temos un exemplar juvenil, un subadulto, ou temos un adulto, digamos, cunha certa idade. Microhábitat está un pouco relacionado con esta fisioloxía. Se vos fixades aquí nestas tres fotografías, que tampouco foron seleccionadas especificamente, non? Para centrar esta idea, adoita vivir en lugares con moita humedade do solo, vedes no centro zonas de raíces moi turbosas, con moita humedade no chan, zonas de arriba, zonas con pedras de bordes de regatos, e moitas veces tamén o podemos atopar debaixo de pedras que están próximas a regatos, ou incluso dentro do propio regato, e que están en permanente humidade, non? Ainda que é unha especie terrestre que pode desplazarse incluso varios centos de metros dos regatos, é unha especie que lle gusta moitísimo a humedade ambiental e estar completamente húmeda. Bueno, aquí tedes un hábitat, digamos, bastante característico desta especie. Isto en concreto é unha pequena fonte, un pequeno regato. Podedes observar que hai neste caso en concreto, hai moitas pedras donde se pode refuxiar. E vedes que a vegetación herbácea que se ve solamente está composto por fentos de varias especies e por musgos, non? Ese é o hábitat fundamental desta especie, non é o único, pero sí que é o hábitat fundamental, non? Vedes que non hai moita vegetación, pero que se intúe que hai unha certa cobertura de vegetación arbórea, non? Vese que hai moita sombra. Este, digamos, que é o ambiente, o hábitat fundamental. Regatos de maior ou menor tamaño, fontes con bastante inclinación, moitas veces con moita pedra, moitos ocos onde se pode refuxiar, non? Moi pouca vegetación herbácea, habitualmente moitos fentos e musgos, non? E, sobre todo, moi importante, tamén para a súa conservación, a presenza dun bosque ripario, un bosque de ribeira ou de regato, digamos, con bon estado de conservación, sobre todo con presenza de especies autóctonas. Sen embargo, tamén hai outro tipo de cursos de auga, un pouco máis abertos, pero que sempre teñen unha certa humedade ambiental bastante importante, non? Aquí vedes como debaixo da ponte hai moitísimas pedras, moito musgo, se ve que é un ambiente moi húmedo, moi fresco, unha elevada humedade ambiental que é a que precisa esta especie para desenvolverse, para criar e manterse con vida. Unha cuestión, por exemplo, curioso que se pode ver, digamos, analizando un pouco dous hábitats que podemos ver nun exemplo curioso, non? Que é a zona de Fragas do Eume. A Fragas do Eume é unha das zonas con maior abundancia desta especie, veñen a ter unhas densidades de entre 150 a 200 exemplares por cada 100 metros de regato. Como ben sabedes, é un bosque en moi bon estado de conservación, ten zonas de ribeira e zonas de regatos moi interesantes, non? E moi ben conservados, pero a especie, que aquí é moi abundante, non habita habitualmente
zonas como a que vedes abaixo, que é o propio río Eume, que ten unha elevada humedade ambiental, ten unha serie de requerimentos que son interesantes para o seu desenvolvemento, pero que, aínda así, non é suficiente. É dicir, non chega coa humedade ambiental que hai nos arredores ou xustamente anexos ao río Eume, sino que precisa de máis humedade. Non? Viven zonas enormemente húmedas. E arriba, sí que é unha zona moito máis adecuada para a presencia desta especie. Vedes que é unha zona con moitos saltos de auga, isto produce unha certa humedade ambiental, e vedes que moitas pedras, moitos fentos, e que é unha ampla cobertura de bosque autóctono, non? Que é un dos criterios máis importantes para que esta especie este presente e manteña unhas boas densidades. Non? Aquí nas Fragas do Eume, como comentaba antes, digamos, pode ser, para os que coñecedes a zona, o hábitat típico desta especie que poderíamos extrapolar a moitas zonas de Galicia, aínda que non é o único, xa que tamén aparecen outras zonas que non son, digamos, exactamente iguais a estas. Non? A nivel de distribución, é unha especie endémica da Península Ibérica, do sector cántabro-atlántico, aparece desde unha pequeniña poboación en Cantabria, gran parte de Asturias está bastante presente por todo o territorio asturiano, ainda que hai bastante descoñecemento da súa distribución nesta comunidade autónoma. En Galicia, despois poñereivos outro mapa no que se pode ver un pouco máis en detalle. Estes son datos do XIARE, dunha páxina web un servidor de información xeográfica dos anfibios e reptiles de España, que xestiona a Asociación Herpetolóxica Española, e do Atlas de Portugal, de Loureiro e colaboradores do ano 2008. Entonces, aquí faltan datos en Galicia. Non? E vedes que en Portugal sí que hai un traballo de distribución moi importante, traballouse moito, e vedes que ten unha distribución máis ou menos continua nas serras próximas á costa portuguesa. Non? Digamos que o efecto Foen, que o efecto polo cal as zonas das montañas que miran hacia o mar e de onde ven a corrente cargada de humedade, descarga a precipitación, tanto a néboa como as choivas, e despois de pasar estas montañas o aire queda moito máis seco, como pasa por aquí en Castilla ou no interior de Portugal. Non? Chega hasta Astusur, hasta a Serra da Lousa, que digamos que é unha zona bastante sureña, non? Dentro do contexto ibérico. Aquí puntualizar un par de cousiñas, non? En Castilla e León a presencia da especie é moi escasa e hai algunhas citas que despois comentaremos no seguinte mapa na zona de Trevinca, nos montes de León, que hai unhas citas históricas que parece que na actualidade xa desde hai moitos anos non se volveron a atopar, polo tanto, en función das citas e da información anexa a esas citas, probablemente sexan citas erróneas. E despois unha zona en Verín, no que sí que ten certa lógica de que sí que estuvera presente especie, pero que nos últimos anos, debido á degradación ambiental que ten todo o Val do Támega, resultaría imposible atopar a especie. Non? Vendo xa en Galicia, isto é un pouco a distribución que temos agora no Atlas de anfibios e reptiles que estamos realizando e que sacaremos este ano, se todo vai ben. Vedes que hai dúas ausencias que antes comentaba que sí que eran presenzas, zona do macizo de Montes de León, no que sí que hai varias citas que probablemente non sexan correctas, sexan equivocacións con larvas de salamandra, e zonas de Verín e zonas anexas que estamos buscando, zona de Leboreiro, pero que non nos aparece esa especie, que probablemente se deban a extincións destas poboacións periféricas, xa situados en zonas moi térmicas, que hai hábitat bastante interesante para él, pero a degradación ambiental que sufriu
toda esta zona, principalmente nos incendios do 2006, en Verín, pois digamos que quedou bastante tocado os hábitats desta especie. Bueno, vedes que hai unha distribución continua en toda a costa galega, desde a Mariña Lucense hasta o Baixo Miño, sin ningún tipo de problema se pode atopar en moitos regatos desas zonas. No interior a cousa xa cambia, non? A partir da dorsal galega, toda a zona de interior sí que se volve cada vez máis escasa. No concreto da Terra Chá, é unha especie que non está na zona chairega, digamos, ten que ser nos extremos que teñen un pouco de máis de irregularidade, zona de Sarria, e despois sí que hai unha ausencia máis importante en todo o Val do Sil, Val do Río Miño, zona de Belesar, por exemplo, ubicarnos un pouco neses ambientes, e zona da cidade de Ourense. Vedes aquí estas tres cuadrículas, que son a zona dos Peares, zonas con moitísima pendente, que hai pequenos regatos, ladeiras ao norte, na que sí que está presente a especie, pero digamos, son observacións moi raras, moi peculiares dentro deste patrón de distribución. En Ourense escasean moitísimas zonas en todo o centro e leste da provincia, e solamente están algunhas zonas de Carballiño e arredores, despois no Xurés e Celanova, que son zonas, digamos, máis frescas, máis próximas á costa, con maior humidade ambiental. Non? Temos registrado 243 cuadrículas UTM, que corresponde a un porcentaxe total dun 66%, non? 2/3 das 366 cuadrículas que temos en Galicia. Non? Pero vedes que está amplamente distribuído, pero cunha serie de limitantes nas zonas, digamos, que hai menos regatos, as zonas son máis áridas, menos humedade ambiental e temperaturas máis extremas, tanto de un frío moito máis excesivo, non? Como de zonas de moito calor. Poño aquí esta gráfica que dun artigo que fixemos hai un par de anos no que se ve a distribución altitudinal da especie, non? Aquí vedes en vermello todos os rangos altitudinais, o porcentaxe de rangos altitudinais que están disponibles en Galicia. Por exemplo, se vedes este entre 0 e 100, o 9% do territorio galego está neste rango. E vedes como, en realidade, Chiogolosa lusitanica aparece no 17 e pico % de localidades están neste rango altitudinal. Non? E vedes que ese patrón de maior presenza, de maior porcentaxe de presenza en determinadas zonas do esperado, non? Se cumplen entre os 0 e 400 metros. Non? Digamos que toda a franxa costeira é aquela onde esta especie se sinte máis cómoda, se desenvolve mellor, precisamente por esa humedade ambiental que comentaba, e a partir desa altura se empeza a rarificar e empeza a aparecer menos do esperado. Non? O límite altitudinal de especie en Galicia son os 1015 metros, concretamente nos Ancares, ainda que hai unha cita tamén no Xurés por encima dos 1000 metros. Pero digamos que a norma xeral é que este principalmente en rangos de altitude máis ben baixos. Bueno, resumindo un pouco este apartado de distribución, distribúese en zonas húmedas. Esta é a característica esencial a nivel de hábitat e a nivel de distribución. A nivel de distribución xeneral, nas zonas costeiras, nas zonas máis húmedas un pouco no interior da dorsal galega, non? Sobre todo nas provincias de Pontevedra e Coruña, e en cuestión de hábitats, xa máis concretamente, indo ao detalle, regatos, ríos de pequeno tamaño, sobre todo, aqueles que teñen unha certa cobertura de vegetación arbórea. É unha parte moi importante desta especie que os hábitats boscosos ao redor dos regatos este ben conservado. Non aparecen zonas de amplias variacións de temperatura, por exemplo, gran parte da provincia de Ourense, e unha especie de ambientes umbríos.
aínda que non lle gusto o frío extremo, non? Sí que ten que haber unha humedade e temperaturas non altas. E todo isto está relacionado coas súas características anatómicas e fisiolóxicas, é dicir, ten unha respiración principalmente cutánea, pulmóns reducidos, unha pel húmeda, e isto condiciona os lugares nos cales pode vivir, non? Xa para rematar, unhas pinceladiñas de conservación. Está incluída no Catálogo Galego de Especies Ameazadas e no Catálogo Español de Especies Ameazadas na categoría de vulnerable. A nivel de IUCN, a IUCN é a Unión Internacional de Conservación da Natureza, que avalía o estado de conservación de todas as especies de flora e fauna do mundo, non? E a avaliación para esta especie saiu vulnerable a nivel mundial. O libro vermello tanto de España como de Portugal tamén está baixo a categoría de vulnerable. Entonces, todos estes catálogos din que a especie ten un certo grado de ameaza en diferentes zonas, tanto en Galicia como a nivel estatal como en Portugal. E o motivo fundamental, digamos, a tónica xeneral de todos estes catálogos é unha disminución poboacional por alteración dos cursos, unha canalización dos cursos, por exemplo, ou da vexetación, unha degradación, unha tala masiva do bosque de ribeira, unha sustitución deste bosque de ribeira de vexetación autóctona por eucaliptalis, principalmente, ou pola contaminación. Estes tres factores que, no fondo, producen unha disminución poboacional son os principais que atentan contra a conservación desta especie, non? Un exemplo moi interesante, unha exposición, digamos, podemos comentar, unha exposición, digamos, un fluxo de conservación ou de extinción, sería o que me comenta Pedro Galán no seu libro do 99 de conservación de anfibios e reptiles de Galicia, e establece como 3 criterios de desaparición desta especie que se observa en gran parte da súa área de distribución, non? Primeiramente, hai unha presenza de bosques atlánticos ben conservados, iso é unha boa situación para esa especie, non? Unha especie, unha poboación amplamente distribuída, cunha boa abundancia poboacional, pero si se realiza unha eliminación dese bosque autóctono, unha eliminación total ou unha sustitución dese bosque atlántico por eucaliptos, Cheoglosa vese restringida as correntes de auga. En zonas como Fragas do Eume se ten registrado movementos desta especie a 200, 300 metros de calquer regato. En caso de que ese bosque autóctono se destrúa e se instauren plantacións de eucaliptos, prácticamente queda restringido á propia corrente de auga e, polo tanto, as súas abundancias, as súas densidades teñen que disminuir por lógica, simplemente por competencia entre individuos. E xa, por último, unha alteración dos recursos de auga por unha contaminación, canalización, que iso que produce completamente a desaparición de Cheoglosa lusitánica desa localidade, non? Podría ser un pouco este esquema fotográfico, non? Primeiro un bosque, arriba podedes ver un bosque perfecto para a especie, non? Que ten unha boa abundancia poboacional. No centro xa vedes un regato con unha gran cantidade de eucaliptos. Digamos que os eucaliptos fan que a humidade ambiental diminúe, aumenta a temperatura da propia zona e entonces digamos que a especie se restringe e aparecería solamente no propio regato e nas beiras do propio regato. E xa por último, digamos, estos son exemplos moi extremos, non? Dunha canalización completa do regato, un encauzamento con
cunha gran insolación, unha escasa humedade ambiental, xa se produciría completamente a extinción da especie nesa localidade. E xa comentar aquí que, bueno, xa coñeceredes, o eucalipto é un dos grandes problemas medioambientais que temos en Galicia, probablemente o maior, bueno, sin o probablemente, desde logo, o maior problema ambiental con diferencia que temos en Galicia. Esta noticia de Geciencia que comentaba que xa ocupaba 500.000 de hectáreas en Galicia, a presenza é moi intensa, e podedes ver un pouco o solape da súa área de distribución, é dicir, como a distribución de Chigolosa lusitanica digamos, coincide fundamentalmente ca distribución de eucalipto. Lóxicamente é derivado duns requerimentos similares. O eucalipto tamén precisa de temperaturas suaves e dunha alta humedade para desenvolverse adecuadamente. E entonces non queda espazo suficiente en Galicia libre de eucaliptos, digamos, no que poidamos ter unhas boas poboacións desta especie, non? Por lo tanto, a conservación dos regatos, que ademais moitas veces están alleos á conservación en xeral dos cursos de auga, porque as limitacións en cuestións de eucaliptos se refiren principalmente a ríos, regatos de gran tamaño, non nos regatos, pequeniños regatos nos cales se desenvolve principalmente Chigolosa lusitanica, Saramaganta, e entonces hai unha falta de protección sobre esta especie. Non? Nada máis, isto é o que vos quería comentar. Vale, moi ben, moitas gracias, Martiño. Agora vamos dar paso ás preguntas. E lembrade que se queredes preguntar algo ao noso poñente, só tedes que escribir no chat, vale? E nos pasamos as preguntas. Entón, creo que temos algunha pregunta no chat. Paco Canido. Quero preguntarlle a Martiño se a grella do Cabo Prior foi prospectada, porque vexo que non ten o puntiño. Penso que podería haber algún regato propicio. Graciñas. Aí estuvemos mirando e non apareceu. A zona non é mala de todo, é pequeniña, é unha zona bastante pequena, pero sí que habería que mirar. Miramos esa zona en concreto, pero non sei, os bichos son como son, e estas veces ten unhas certas peculiaridades, ainda que na costa sí que resulta un pouco máis sinxela de observar, sí que ás veces se nos escapa, non? Nestas zonas máis próximas á costa, principalmente Cabos, os regatos son demasiado pequenos e entonces ás veces custa moito sacalo nestes lugares. Vale, non sei se temos algunha pregunta máis. Vale. Pregunta de Cosme Damián Romai Cousido, membro do grupo. Hai unha estima poboacional da especie para Galiza? A nivel xeral, non. Os anfibios son casi imposibles de facer unha estima poboacional, como se pode facer con algúns outros taxóns, grandes carnívoros, por exemplo, ou aves, que é o caso, digamos, máis famoso. Teñen unha detectabilidade moito máis elevada, entonces as estimas poboacionais e todo o trasfondo estadístico que hai nas estimas poboacionais, digamos que se pode estirar. En casos concretos sí que hai, creo recordar, porque estaba mirando zonas concretas das fragas do Eume, había unhas estimas de dunhos 160 exemplares por cada 100 metros de regato. En algúns regatos do Monte Pinto tamén estaban entre máis ou menos esa abundancia, non? Unos 180, creo que daban un pouco máis para esa zona. Esos son, lóxicamente, valores máximos. Aí para baixo. Millor que nas fragas do Eume Monte Pinto non creo que haxa moitas zonas. No norte de Portugal, eses son traballos da tese doutoral de Vences, ano 90, máis ou menos. Pero no norte do Portugal sí que hai datos máis abundantes, que cousa curiosa, porque máis no centro de Portugal,
que é unha zona xa límite de distribución, e sí que as abundancias son moito máis elevadas, non? Entonces, un caso aí curioso, extremo, pero digamos que nos teríamos que mover nesas ambientes. Despois, por exemplo, se nos vamos ao interior, zonas como Guitiriz, por exemplo, as densidades poboacionais son moi limitadas, ademais cunha digamos, irregularidade na súa distribución bastante importante. Entón, é moi complicado, porque, e concretamente nesta especie, probablemente sexa nas máis difíciles de facer unha estima poboacional. Vale, vamos co seguinte. Santiago Vázquez. Boas, existe algún estudio que nos faga ter unha idea dos desplazamentos que pode chegar a facer as quios? Pois teño atopado na miña casa a bastante distancia dos regatos onde a teño encontrado. Sí, o traballo de Vences, que é do 90, é un traballo moi bon, con moitísima información, e, por desgraza, non se volveu a traballar máis sobre ese aspecto, non? Falaba, se non recordo mal, 350, 400 metros de distancia de regatos, non? Eso, tamaños, distancias máximas. O traballo foi feito nunha zona moi boa, nunha zona de moi boa densidade, e zona, ademais, de moi boa cobertura de vegetación arbórea, de vegetación autóctona. Entón, claro, eso eran en condicións, digamos, perfectas hasta onde se chegou a rexistrar 300, 400 metros. Ainda outro día nos chegou unha observación en Vigo, nunha zona, digamos, de edificios relativamente lonxana a regatos, pero ten unha certa capacidade, pero sí que é unha especie que, por término medio, debemos atopar cerca de regatos. É dicir, 50 metros sería o habitual, a non ser de que estemos nunha zona moi boa, cun bosque autóctono, un bosque atlántico en moi bon estado de conservación, que aí sí que pode alonxarse en máis distancia, non? De varios centos de metros incluso. Vale, moi ben. Vamos co seguinte pregunta, de Damián tamén. Fixos algunha actuación concreta para a conservación da quioglosa a nivel local en Galiza? Moi pouca. E as labores de actuación, xa máis con esta especie, non é tanto de actuación de corrección de problemas, sino máis de conservación de hábitat, non? Si que, por exemplo, compañeros de Fragas de Mandeo traballan en moitas zonas de replantación forestal que sí que redunda no beneficio das poboacións de chigolosa desa zona, non? Eliminación de eucaliptos para reposición de bosque autóctono, que lóxicamente as medidas tardarán bastante en ser efectivas para esta especie, pero está aí o cerne posto para que sexa unha boas medidas para a especie, non? Sí que hai algunha medida puntual que temos feito a nivel personal de reparación de algunhas zonas, de algunhas fontes destruídas ou con pedras moi dispersas para favorecer a presenza desta especie. Pero digamos que as actuacións que se levaran con esta especie, outras especies de anfibios funcionan diferentes, pero con esta especie é a conservación do bosque atlántico. Toda a medida dirixida á conservación ou ao aumento do bosque atlántico son as principais e prácticamente as únicas para esta especie. Vale, outra pregunta de Kiwi Cac. Boas tardes. As turbeiras sería un bo hábitat para a rabilonga? En principio no. Son un hábitat non moi adecuado. As turbeiras principalmente aparecen en zonas como, por exemplo, pode ser no Xistral ou zonas dos Ancares con unha alta humedade ambiental. Entonces, ese clima ou esas condicións ambientais da zona sí que favorecen a esa especie. A turbeira en sí, habitualmente, non ten grandes corrientes. Adoita ter auga estancada que non é tan adecuada para a especie, non? Entonces, a veces sí que se pode atopar saramaganta en
turbeiras, pero sempre como anexo, non como un hábitat preferencial, non? A zona, ás veces, en zonas turbeirosas que empeza o regato, nas zonas de desaugue desas turbeiras, sí que pode haber esa presenza desa especie, pero sempre dun modo menos importante ou menos importante do que serían outro tipo de hábitats, como zonas boscosas, regatos, etcétera, fontes. Vale, vamos ca seguinte. Miguel, PRS. Dentro dos parques das Illas Atlánticas, hai algunha cita histórica ou actual da súa presenza? De non ser así, crees que poido ter existido? Grazas e un saúdo. Non, non hai citas históricas fiables, e ademais sería extraño que estuvera en algunhas zonas das Illas Atlánticas por dúas razóns. Primeiro, pola insularidade. Ten que chegar hasta ali, non? Se ven cando o clima era máis frío e había unha certa zona que agora é mar, pero que daquela estaba descoberto, adoitan a ser zonas chairas, non? Entonces a colonización desas especies sería relativamente complexa. E entonces, digamos que a chegada a eses lugares sería complicado. E despois, pola outra razón, o mantemento desas poboacións sería complexo. As illas atlánticas, así como a costa pontevedresa, por exemplo, é unha zona moi húmeda, temos unha pluviosidade bastante importante, zona, sobre todo un pouco hacia o interior de Pontevedra, 1500, 2000, 2500 milímetros de pluviosidade anual. As illas atlánticas non, porque son o primeiro frente, digamos que ven cargado de moita humidade ambiental, pero a precipitación é moi baixa, porque non hai un gran cordal montañoso que faga que desaugue a pluviosidade, non? Entón, de feito, nas Illas Atlánticas a presenza de regatos é moi escasa, e non hai, por exemplo, unha especie que ten unha certa máis, digamos, soporta hábitats moito máis térmicos que a rana ibérica, non? A patilonga, o gato regos, que sí que tampouco está presente na especie e é un pouco máis, ten unha, digamos, unhas querencias de hábitat menos específicas. Vale, pregunta de Adán González, tamén, compañeiro do grupo. Que dúas ou tres propostas que penses realizables farías para mellorar o estado de conservación da Saramaganta? Ui, eso de realizables é complicado. Si o nivel político quixera, non sería moi difícil limitar as plantacións de eucaliptos a unha certa distancia de regatos. Esa para mí sería, non hai que inventar máis. Con esa xa solucionaríamos gran parte dos problemas que ten a especie, non? O mantemento en todos os regatos de Galicia dunha certa franxa, ainda que fora pequena, ainda que foran solamente os 5 metros de servidume de bosque de ribeiro, de bosque atlántico, sería imprescindible, non? Eu con eso xa non faría falta nada máis, non? Como comentaba antes ca pregunta de Damián, ese é digamos, a proposta principal, que o hábitat xeral, o hábitat circundante, este, digamos, ben conservado. Despois pode haber outras propostas, non? Como limitar temas de contaminación, control de contaminación en regatos, que tamén é unha cuestión importante, pero de dúas ou tres, principalmente deixaría nunha, que sería a delimitación das plantacións de eucaliptos a, como mínimo, ese 5 metros de servidume. Vale, seguinte pregunta de Paz Castro. Boa tarde. Moitas grazas pola charla, moi interesante. Quería consultar se lle afectou a esta especie algunha praga recente que ao parecer mermou as poboacións de anfibios en Galicia. Sí, moi interesante a pregunta e, ademais, esquecínme de comentar isto durante a charla, porque é un tema que, a ver, as enfermidades emerxentes é un tema que nos últimos anos está empezando a falarse del, non? Nos, por sorte,
temos moi poucos casos moi localizados de estas enfermidades, pero noutras zonas como en Centro Europa e na Península Ibérica en Cataluña, a entrada de varias especies, varias pragas ou varias enfermedades está sendo moi problemática e aquí vamos por moi mal camiño. Entón, cando comentaba eso da piel delicada, tamén quería comentar de que é unha pel delicada que hai que ter moito cuidado cando se manexan os anfibios, ¿no? Porque son moi sensibles ás peles secas, e por outra banda son peles moi delicadas para enfermedades emerxentes, ¿no? Ganavirus, quitridios, que sí que poden producir mortalidades. En principio, en Chioglosa non se ten detectado nada significativo, pero, por exemplo, sí que se ten atopado no Pontiñón de Castro varias afeccións de ganavirus sobre varias especies de anfibios e non sería extraño que afectara tamén as poboacións da zona. Hai moi poucos datos con Chioglosa porque é unha especie moi críptica, moi difícil de detectar de maneira xeneral, entonces exemplares enfermos probablemente ainda sexan máis difícil de detectar, non? Pero digamos que hai que ser moi cuidadosos e manipular o menos posible anfibios, non? Os que nos dedicamos a herpetoloxía xa desde hai anos traballamos con métodos de protección, con desinfectantes para redes, guantes, etcétera, etcétera, e é un método que casi imprescindible. E entonces debemos colaborar en que estas non se produzan ningún tipo de manipulación sobre estas especies para evitar a transmisión de enfermedades emerxentes. Vale, seguinte pregunta, por agora parece que é a última, de José Ramón Bugallo. Na Terra Chá, cal é a causa de que falten os regatos das zonas máis arboladas? Que aínda que hai poucas, algún hai. Porque é chá. A terra chá é chá e, polo tanto, non hai regatos de boa calidade. Non solamente lle chaman con regatos, é dicir, pequenos cursos de auga, sino que haxe unha certa saltos de pedras, digamos, por poñer un exemplo así do típico dun regato máis de montaña ou de monte, digamos, que esa auga se oxixene moito e entonces as súas larvas se desenvolvan ben e eses saltos van creando unha vaporización de pequenas gotas de auga e crean unha humedade. Non é o mismo que tamén ten unha certa humedade ambiental os regatos, por exemplo, pequenos regatos da Terra Chá, como regatos de, por exemplo, Fragas do Eume, que vas o millón en pleno agosto, a última hora da tarde, entras nun regato destes e hai unha humedade ambiental moi alta, de 85-90% para arriba na Terra Chá, no? Hai un período no que hai unha desecación do ambiente, non? Siga habendo regatos, podería seguir estando nesa zona, pero a humedade ambiental non acompaña para que esta especie este presente, se desenvolva dunha maneira adecuada, non? Excepto nas zonas periféricas, zonas de Guitiriz, Vilalba, Lugo, por exemplo, nos alrededores da cidade de Lugo sí que hai, temos observado Chioglosa, pero na propia Terra Chá, nas zonas de Cospeito, digamos, por dicir o cerne da Terra Chá, aí sí que non son hábitats por esa cuestión. Non hai suficiente humedade ambiental, non? Para que se envolva adecuadamente. Moi ben, entra outra pregunta. Vale. Natalia Lago Bravo. O Parque Natural Monte Aloia foi declarado hai tempo lugar de importancia para a herpetofauna. Segue gozando de boa saúde aquí a glosa neste lugar? Grazas. Sí, o Parque Natural Monte Aloia é un parque natural un pouco raro. A nivel de herpetofauna non é mellor que outras serras que hai na zona, non? Foi declarado eso porque era parque natural e porque foi un dos lugares que se estudiou, pero probablemente outras zonas próximas da costa de Pontevedra terían valores similares ou incluso maiores de importancia, non? Sí que sigue voando de boa saúde, non tanto pola conservación do lugar, que é bastante deficiente, igual que toda a costa de
de Pontevedra, sino por esas características ambientais climáticas que comentaba, non? O vento cargado de humedad descarga nos primeiras decenas de kilómetros da costa de Pontevedra e, polo tanto, esa humedade ambiental favorece moitísimo a presenza da especie, non? Pero digamos que o estado de conservación da costa pontevedresa, do interior da costa pontevedresa é deficiente, non é de todo adecuado para a especie, non? Lóxicamente sí que está presente a especie, incluso en puntos concretos con moita abundancia, pero hai outros lugares incluso que poderían ser millores para esta especie. Moi ben, pois penso que esta era xa a última pregunta que temos no día de hoxe. E nada, pois agradecerche moitísimo que nos proporciones estes coñecementos. Moitas gracias, Martiño. Pois moitísimas gracias a todos, ao Grupo Naturalista Hábitat por invitarme e que todo vaya ben. Vale, gracias. Tamén agradecer a xente que nos está vendo desde as canles de Facebook e de YouTube, que se interesen por esta especie, coñecela a mellor forma de axudar a tomar medidas para conservala. E tamén agradecer pois aos compañeiros de Hábitat que non están visibles, pero que fan moito, como Manu, Andrés, Claudia, Lidia, Elia, e, bueno, en xeral a todos os membros do Grupo Naturalista por facer isto posible. Así que nada, vémonos para a próxima e unha aperta.